O 70% da superficie terrestre está cuberta por auga. O 97% desta está únicamente nos océanos. Esta enorme masa de auga contén o maior ecosistema do planeta, con máis dun millón de especies distintas. Os océanos supoñen un piar fundamental para o equilibrio vital en toda a Terra, non só para nós, proporcionando emprego a 57 millóns de persoas en todo o mundo e sendo unha peza clave na alimentación mundial, senón tamén para moitas outras especies como as aves, que se alimentan de moitas especies mariñas. Os océanos, a pesar de ser un factor clave para as nosas necesidades económicas, sociais e medioambientais, axudando na absorción do CO2 e da calor producida polo cambio climático, ven sendo explotado nas últimas décadas en moitos sentidos, ata acadar un nivel crítico. O preocupante estado dos océanos ten como problema maior a inmensa cantidade de plásticos desbotada, que supón a morte de ecosistemas enteiros. Outro factor que destrúe estes ecosistemas é a sobrepesca, tanto de forma legal como ilegal, e moitas veces empregando técnicas destrutivas como a pesca de arrastre. Desta forma, a sobrepesca provocou que hoxe en día moitas especies estean en perigo de extinción, como por exemplo as baleas, as cales debemos protexer. Tras esta explicación do que son os océanos, imos explicar que, para a súa conservación, elaborouse o Obxectivo 14, chamado Vida Submarina, dentro dos ODS, Obxectivos de Desenvolvemento Sostible. Este obxectivo leva en pé desde 2015, polo que algúns dos seus propósitos son referidos a anos pasados e deberían terse cumprido xa. As súas metas son 10. A primeira meta, que dura ata 2025, ten como obxectivo previr e reducir a contaminación mariña de todo tipo, incluída a que se bota desde terra. A segunda meta, que finalizaba en 2020, pretende xestionar e protexer os ecosistemas mariños co fin de restablecer a saúde e produtividade dos océanos. A terceira meta sería combatir e reducir a acidificación dos océanos. O pH actual é 8,1, un 30% máis ácido que na época preindustrial. A cuarta meta, xa de 2020, é regulamentar a explotación pesqueira, acabando con técnicas moi abusivas e restablecer poboacións de peixes ou mantelas nun estado sostible. A quinta meta, que remataba en 2020, conservar o 10% das zonas costeiras e mariñas, de acordo coas leis e coa mellor información científica posible. A sexta meta, tamén de 2020, sería prohibir e previr calquera tipo de subvención para a pesca que poida contribuir á pesca ilegal ou á sobrepesca. A séptima meta, con fin en 2030, ten como obxectivo aumentar os beneficios que se obteñen a partir do uso sostible dos recursos mariños. A oitava meta pretende aumentar os coñecementos científicos, desenvolver a capacidade de investigación e transferir tecnoloxía mariña con fin de mellorar a saúde dos océanos e potenciar a contribución da biodiversidade mariña ao progreso de países en desenvolvemento. Coa novena meta, quérese facilitar o acceso dos pescadores artesanais aos recursos mariños e mercados. A décima e última meta é mellorar a conservación e uso sostible dos océanos e dos seus recursos aplicando o dereito internacional reflexado na Convención das Nacións Unidas sobre o Dereito do Mar. Para continuar, damos paso aos nosos compañeiros que fixeron unha serie de entrevistas ao profesorado e alumnado. Que opinas da sobrepesca? Pois a ver, eu entendo que é negativo para o medio ambiente e que debería ser algo que este regulado. E onde tiras o aceite? Pois normalmente gardo, despois de usado, gardo en unha botelliña, pero nunca tiralo por vertedero, nin nada despois. Nesa botella tiro no contenedor específico. Sabes que foi o Prestige e que consecuencias tivo? Sí, claro, estaba no instituto cando foi o desastre o Prestige. Consecuencias moi negativas, é imposible non acordarse, salían todos os medios, o instituto estaba moi utilizado. Crees que o impacto do mar na economía rural? É importantísimo, a economía de todos depende deso. Si a Burela deixa de existir, a industria do mar non sei que sería do pueblo, nin da comarca incluso. Tu crees que os medios de comunicación tratan adecuadamente os problemas dos océanos? Non. Hai moitos problemas como este que se desatenden, probablemente porque non interesan económicamente.
Pero, bueno, tamén temos algo que facer nos, non? Nas nosas masas está que se damos moita importancia a eses temas, logo os medios de comunicación teñan en conta. Que relación crees que teñen os océanos ca nosa saúde? Home, pois moitísima, non? Sabes, alimentámonos de peixe, sabemos que moitos inxiren pois, microplásticos que despois pasan ao noso organismo, tamén hai moita contaminación por metales pesados, entón é importantísimo non contaminar os océanos para, primeiro, porque hai que cuidalos, e segundo, porque tamén acaban afectándonos a nos mesmos. Cal crees que é o principal problema que afecta a vida submarina? Pois creo que, sobre todo, a pesca indiscriminada de determinadas especies e con técnicas que son moi invasivas, non? Como a pesca de arrastre, por exemplo, que moitas veces capturan moitas cousas que non son de consumo e que se estragan despois, que se tiran, non? E que non redundan pois, en beneficio para ninguén. Supoño que recordarás un dos maiores desastres da costa galega, que foi o Prestige. Que consecuencias tivo e como axudou a xente para intentar reducir as consecuencias? Home, pois as consecuencias nas zonas máis inmediatas onde se afundiu o barco pois foi a marea negra, non? Un montón de chapapote que afectou pois a aves mariñas, non? Os moluscos nas rochas, a todo o ecosistema. E por suposto despois o máis bonito foi ver como se volcou todo o país, non? E toda Galicia, xente de moitas zonas que veu de voluntarios a axudar a limpar, a rascar as pedras, a retirar o chapapote da auga e das praias. Entón, eso que nos caracteriza da solidariedade foi moi bonito de ver, pero por outro lado foi moi desolador ver como unha mala xestión acabou afectando a unha gran parte da costa galega, non? Cando se puido facer probablemente de outro xeito. Crees que os medios de comunicación tratan adecuadamente este problema? Pois, a ver, non gozo de unha información moi completa, pero sei que hai medios que se preocupan moito, pero tamén son consciente de que haberá moitos outros que, afectados por determinados lobbies, non? Ou financiados por según que xente, conten as noticias pois, de xeito un pouco tendencioso ou contando medias verdades, non? Moitas veces non sabes de quen te podes fiar. E que eres profesor nun instituto que intenta colaborar con limpeza de praias e todo iso, que rol crees que ten a escola na formación de cidadáns responsables co medio ambiente, neste caso cos océanos? Pois, dende logo, concienciar, e podese concienciar non só a través da asignatura de biología, non? A través de calquera outra, de que, pois, vendo o impacto que ten, non? A contaminación no medio ambiente, creo que a escola debe concienciar moito, e sobre todo que dende a propia escola, os mestres, no funcionamento dos centros educativos, debemos predicar co exemplo, non? E ter moitas iniciativas dedicadas ao cuidado do medio ambiente, como por exemplo son as visitas que facemos ás praias para limpalas. E coas praias é moi importante, incluso calquera día que vayamos, marchar con algo máis de lixo do que deixamos nós, non? Se atopamos unha cordiña de plástico, un tapón ou o que sexa, pois non custa nada metelo no peto do bañador, despois metelo nunha bolsa e tiralo ao contenedor. Esa pequena contribución de todos ao final contribúe, non? Como crees que se pode abordar o tema da conservación dos océanos desde a ética? Que medidas se poderían tomar? O primeiro que temos que pensar é que formamos parte dun ecosistema moito máis grande que é a Terra no seu conxunto. Desde o punto de vista ético, o ser humano debería ser o máis importante, non? de todo o que hai, xunto co resto de animais e plantas, evidentemente. O ser humano está relegado a ser un medio para outras cousas hoxe en día. É un medio para conseguir diñeiro. Entón, non vexo eu que se poda facer moitas cousas, salvo alertar de alguma maneira toda a xente que ten alguma posibilidade, como son os profesores ou como son outros intelectuais que hai que non están ao servizo do poder, pues tratar de educar a xente en que o máis importante é conservar a casa na que vivimos. É dicir, se non conservamos a casa na que vivimos, non teremos onde vivir. É dicir, parece ridículo que se estea pensando en colonizar Marte, cando o primeiro que teríamos que estar pensando é en conservar a Terra que é onde vivimos. E a ética é precisamente de reflexionar sobre que papel ten que desenvolver o ser humano na súa propia casa e tratar de buscar solucións a todos os problemas que estamos producindo. Penso que os medios de comunicación tratan adecuadamente e con frecuencia os problemas dos océanos?
Non tratan para nada ben o noso. Non hai unha cuestión de programas de televisión, alguna documental que son buenísimas, que ten visto alguna, que realmente explican perfectamente como é a vida marina e como se pode, bueno, é unha forma vistosa e cultural de ver como funciona o mar. Pero os medios en ese mesmo non hai un interés clave e realmente decidido non somente polo mar, sino pola contaminación e por todo aquilo que repercute na vida normal da xente, non? Por que crees que é importante conservar os océanos e os mares e a vida neles? En todo. Si por alguna razón desaparece o equilibrio no mar, desaparece a vida na Terra, porque o equilibrio do mar non é solamente a vida que vive nel, que é infinita, sino é a calma, o control da temperatura. Existen moitas cuestións que están no mar, que o mar é un equilibrador. Claro, o mar é como fundamento para na teoría na mar, pero ahora mismo sigue sendo fundamental para conservarla. O sea que debemos estar todos preocupados, todos con interés, desde logo buscar formas de saber e adaptar e despois traballar solidariamente, como decíamos antes, para procurar que isto non se desequilibre, sino que siga funcionando por séculos e séculos. Que é a sobrepesca e que consecuencias ten e que opinas sobre ela? A ver, a sobrepesca é a pesca en masa de moitos peixes. Isto pode levar a varias cousas como a desaparición de algunhas especies, a súa extinción e a alteración do ecosistema marino. Eu creo que a sobrepesca é a pesca excesiva de peixes e que quedan poucos no mar. Claro, isto sería a pesca excesiva de peixes cando non se deberían pescar tantos, entonces non podría haber, despois non se podrían reproducir e non podría haber máis peixes. Que relación teñen os océanos ca nosa saúde? A maior parte da nosa dieta está basada no peixe, que provén do océano. Ainda encima vivimos nun pobo que temos aquí o porto ao lado da casa. Entón, sí que é verdade que a nosa alimentación influi moito na saúde. Entón, se temos contaminado os nosos océanos, os peixes tamén se van a acabar contaminando e sí que podría ter un efecto na nosa saúde. Como podemos conservar os océanos e mares? Bueno, penso que podíamos conservalos sin tirar lixo. Si se tira lixo, pues ir recollendo regularmente. Que impacto pode ter o turismo no ecosistema mariño? O turismo pode ter cousas boas e cousas malas, pero, por exemplo, malas pode ter que contaminan polo chan ou pola auga, non sabemos nada que tiran por aí, podería dañar o medio ambiente. Que opinas sobre as actividades de limpeza de praias? Participarías nelas? Que son moi boas para o medio acuático porque moitos animais están en peligro de extinción polos residuos plásticos das praias. Eu opino que ven moi ben, sobre todo para os animais marítimos, porque como a haber tanta basura que algúns morren porque se enganchan nos plásticos ou calquera cousa, ven moi ben para que podan sobrevivir máis. Participasteis ou participaríades alguna vez nunha limpeza de praias? Sí, fomos varias veces co colexio. Sí, como dixo, varias veces. Gustou moito porque era bastante entretenido recoller a basura que había por aí. Eu creo que están bastante ben para axudar a limpiar as playas e eu participaría, aunque nunca o fixe. Eu sei que son moi útiles para manter os ecosistemas mariños. Eu sei que, basicamente, axudan moito a xente, a unir a xente a facer actividades que, por exemplo, se ti non tens nada que facer, é unha maneira de axudar ao ecosistema e, a ter algo que facer, estar ocupados e pasar un bo tempo. Que opinades sobre estas actividades? Pois eu opino que son bastante necesarias porque agora hai bastante lixo nas praias e, tamén podes pasar un bon rato, mentres que limpias, por facer algo, e eu participaría, a verdade. A min pareceme que en Burela nos outros povos que isto é moi necesario e que se deberían de organizar máis veces. Sí que participaría e opino que a verdade que non vai moita xente e que non se fan demasiado. Que medidas deberían implantar os gobernos para conservar os mares e océanos? Eu creo que é un pouco complicado controlar a contaminación dos océanos porque non poden estar todo o tempo pendentes disso, pero estou a favor do que dixo o meu compañeiro de poñer multas
ou máis contenedores ou máis control como policías para controlar estes desperdicios, esta contaminación. Eu creo que se debería ter un maior control sobre o que se tira ou non se tira no océano, e tamén sobre a pesca, que non se pesque demais, impoñer unhas multas, unhas sancións que sexan moito máis grandes das que hai actualmente. Eu penso que deben implantar multas por contaminar o medio ambiente e que é algo un pouco máis caro pois acabar con estes ecosistemas. Pois reducir o que dixen antes, reducir na medida posible o plástico e cousas que poden contaminar. Poñer máis papeleiras ao redor da praia. Claro, tamén poñer máis papeleiras e tamén poñer multas e encontrar a alguén tirando lixo ao chan. Ti onde tiras as toalletas higiénicas? En papelera. E por que? Porque se as tiras polo váter van a acabar no mar, seguramente. As toallitas higiénicas eu suelo tirar un contenedor de basura que hai ao lado da miña casa, o sea, na outra acera, ou tamén algunhas veces polo váter. Eu tiroas no contenedor da miña casa, pero despois tirámolas fora, no contenedor de fora. Eu polo váter. No váter. Tiroas na papeleira cando as uso, pero non as vou usar moito. E tiras no váter tamén. Eu as tiro na papeleira do baño. E ti? Tamén. Pois son das desechables polo váter, así que no váter. No baño. No lixo. O aceite. Non hai cubo para tirar aceite cerca da miña casa, pois solemos ir a un sitio onde hai un cubo de aceite e tirarlo aí. Eu o aceite reutilizo varias veces e despois vai polo fregadeiro. E no fregadeiro? Tamén o tiramos no fregadeiro. Eu supoño que tamén no fregadeiro. Un contenedor generoso para o aceite usado. Depende do aceite que uses. Se uso moito, o mellor boto nunha aceiteira, se non, pois, tiro aí. Un frasco. Eu tamén. Sabes que foi o Prestige? Que consecuencias tivo? O Prestige foi, na miña opinión, o desastre ecolóxico máis importante de España, que, bueno, tomou unhas consecuencias terribles. Foi un barco petroleiro que encallou frente á Costa da Morte, en altura de Coruña, e que verteu unhas cantidades de petróleo increíbles polas nosas augas. Eu non teño moita idea, a verdade, só sei que contaminou bastante as costas galegas. Pero como non vas a velo, se estropeou todo? O Prestige foi un barco que, basicamente, pareceme, que se afundiu nas costas galegas e que levaba un cargamento de chapapote que, como un líquido que contamina moito, é moi difícil de eliminar. A xente estaba indo ás praias e aos sitios onde estaba manchado para intentar, bueno, pues, arreglar un pouco as costas. Bueno, pois o Prestige foi un cargueiro que tuvo unha fuga de petróleo, ou foi ao principio dos anos 2000, causou moitos vertidos e a xente tuvo que ir limpalo á praia. Cal crees que é o impacto do mar na economía burelense? Burela é un pobo pesqueiro, entón despois depende bastante da pesca, ganase moita xente en Burela, ten traballo no mar e ganase bastante dinheiro da pesca. A mí o que me parece é que, basicamente, antes había moito máis negocio e salían moitos máis barcos a pescar e agora xa se reduciu un pouco máis a pesca que había e o diñeiro que se facía. Eu penso que hoxe en día Burela podría vivir sen a pesca, aunque un pouco difícil, pero que antes non. A ver, o impacto no mar na economía burelense cada vez vai máis a pique, porque, o sea, ao principio, cando se construiu o porto, era un auge tremendo, moi grande, pero ahora sí que xa se nota que ahora xa non hai tanto peixe na lonja, por exemplo, todo ese tipo de cousas, pero aún sigue dando moitísima capital para Burela. Pois que canto máis peixe, máis cartos, porque en Burela traballa moita xente no porto. Pois eu creo que o Porto de Burela é realmente un pilar fundamental da economía, pero que cada vez está se vendo máis reducido co paso dos anos, e iso sí que pódese ver día a día. Moitos traballos dependen do mar. Claro, moitos traballos e traballadores burelenses, pois, pode que dependen dos ingresos que dio o mar. O impacto do mar é moi importante na economía burelense, xa que Burela foi unha vila que sempre foi destinada ao mar, que viviu gracias ao mar. Tomas falsas. A papelera. Xa está.
Pero que ano dice? Sabedes o que pesquisas? Ah, vale, as dúas. As costas. Ese é un papaporte. Era pois, se fundiu nas costas de Galicia e manchou todo. Pois ya está. Vale, dos océanos. É que non te fixen a preguntar. Espera, que vai a Isto é tomas falsas. Que era sobre pesca e a contar. Paramos, cando acaba a miña pregunta para, despois fai a pregunta de verdade. Sí. Claro, deixa, Las que son... Vale, ahí sí.